No menú das aplicacións buscamos a carpeta de ofimática. Dentro dela picamos no programa LibreOffice Impress. Se queredes partir dun modelo existente, eliximos un dos que nos ofrece a aplicación e picamos en abrir. Agora xa temos 5 diapositivas que seguen o mesmo modelo. Engadimos un título para a nosa presentación ou a nosa cápsula do tempo neste caso. Na frechiña da dereita podemos cambiar o tipo de letra, a fonte, tamaño, cor, etc. Subliñaremos o que queremos cambiar e seleccionamos a opción que queremos. Cambiamos tamén as características da segunda diapositiva seguindo as mesmas opcións que na primeira.